Nosotros estamos facendo, bueno, dentro da unha intensa campaña que está levando adiante o Bloque Nacionalista Galego, un reparto en padrón, porque creemos que é importante poñer medidas e alternativas na actual crise económica, e o Bloque Nacionalista Galego está facendo. Creemos que despois de levar pois máis de 3 anos, non, de políticas de austeridade, constatase o seu fracaso, moito máis no caso de Galiza, que vemos pois como os resultados das políticas do señor Núñez Feijóo son máis paro, que en Galiza teñamos unha maior destrución de postos de traballo que na media do Estado, que teñamos máis recesión e que se este producindo un incremento moi forte das desigualdades do noso país. Parécenos tamén que neste momento é fundamental pois poñerlle couto, non, a todo o que está a ser as políticas de reformulación do sistema financiero. Hoxe, desde logo, é un día para escandalizarse. Acabamos de coñecer como o Estado lle vai a entregar a Bankia máis de 23.000 millóns de euros, unha entidade que hai que lembrar que foi xestionada primeiro baixo a tutela da señora Aguirre e despois do señor Rato, e o que deixa detrás de sí é un auténtico desastre e un burato que ahora pretenden que financiemos con fondos públicos. Nos, desde logo, creemos que esa non é a vía, que os recursos públicos teñen que utilizarse para xerar emprego, para xerar benestar, para manter os servizos públicos, pero desde logo non para socializar as pérdidas da banca. Preocúpanos tamén moito cal vai a ser o futuro de Nova Caixa Galicia. O deseño que ten feito o Partido Popular e o señor Rajoy é que o noso aforro pase a formar parte desta entidade, e nos creemos que iso supón pois un espolio importante para Galiza e a pérdida de instrumentos para poder facerlle frente á crise. Neste momento, a alternativa que defende o BNG é que os fondos que ten o FROP en Caixa Galicia, que é a titular do Estado, se transfiran á Xunta para que poidamos ter un instrumento financiero propio. E o grave é que ante esta situación o señor Núñez Feijóo non presenta ningún tipo de iniciativa, mantén unha pasividade cómplice con este deseño, e desde logo noso que emprazamos é a que mova ficha, porque creemos que o que non se pode tolerar é que se espolie o aforro dos galegos e das galegas.